Eu son Alberto Álvarez de Ugrís, son o coordinador da Biblioteca Virtual Vivir, que se pode consultar na página web vivir.com, e é un dos proxectos da Asociación de Traductores Galegos, da que son secretario tamén. Esta é a página inicial de Vivir, no enderezo vivir.com. No inicio temos as novedades que se van engadindo na biblioteca, en calquera das súas dúas modalidades, sexa de científica ou literaria. Vivir xurdiu no ano 1999 da man de Xulián Maure Rivas, que por entón era o presidente da Asociación de Traductores Galegos. Tiña como objetivo ofrecerlles aos lectores a maior cantidade posible de literatura traducida, de boa literatura universal traducida na nosa lingua. Vivir fórmana os traductores que voluntariamente nos ofrecen o seu traballo. En algunhas ocasións é a Asociación de Traductores Galegos quen encarga as traduccións. Temos un índice de obras onde podemos consultar ben por traductor, ben por autor ou ben por título. Neste momento temos ao redor de 160 obras colgadas na página web de Vivir, entre obras literarias, que é a parte fundamental da biblioteca, e algunhas obras de divulgación científica, é a parte que está un pouco menos desenvolvida. A traducción ao galego, a traducción literaria ao galego está relativamente ben desenvolvida, conta xa con unha tradición bastante ampla, bastante longa, pero vemos, desde a Asociación de Traductores, vemos que a literatura científica é un campo que está ainda por traballar. Non queremos dar a impresión de que o galego é só unha lingua que pode valer para a literatura, é unha lingua que, como calquera outra, pode ser perfectamente válida, é perfectamente válida para producir ciencia, e unha das formas de axudar a producir ciencia é producir ciencia traducida, producir a traducción de textos científicos de referencia. Non só os internautas galegos utilizan Vivir, temos visitas de toda Hispanoamérica, do resto de Europa, de Asia e de África tamén, pero en menor medida, por suposto. Animo a todo o mundo, primeiro, a que consulten a Biblioteca Virtual Vivir. Creo que é unha ferramenta interesante que nos pode ofrecer moitísimos textos literarios gratuitamente, que nos van a axudar a descubrir outras literaturas, e animo tamén aos traductores a que nos manden as súas propostas de traducción a través da página web, onde hai un enderezo onde poden contactar con nós, que fagan as súas propostas de traducción, que se animen a traducir, porque é un ben para a literatura, un ben para a lingua e un ben para o país. Ben falado! Nela botas a comida que se quere fritir. E llora. Camiño entre casas. Rúa. Mas como sabes? A potencia dunha lingua non se mide só pola cantidad de libros que produce, senón pola cantidad de libros que incorpora traducidos de outras linguas ou que consegue que outras linguas lle traduzan. Vamos a un caso. No ano 2008, ao galego traducíronse 183 obras literarias, que naturalmente nós encontramos de pago nas librerías. Pero ademais contamos con ese fondo permanente e gratuito da Biblioteca Virtual Vivir, no que temos unhas 150 obras traducidas de todas as linguas de Europa e de algunhas de África e de Asia. Miren, o traballo do traductor é un traballo de alta especialización, porque exixe un coñecemento profundo da lingua traducida e da lingua traductora, exixe semanas ou meses de traballo, pero se ademais, como é o caso da Biblioteca Virtual, ese traballo se entrega gratuitamente para que o poidamos baixar nós nas nosas casas, temos aí un exemplo dunha xenerosidade que é difícil encontrar noutras profesións. Aí teñen outro exemplo de que o galeguismo, é dicir, o amor á lingua galega, é unha paixón limpa e fiable. Abur.